Bueno, reanudámoslo pleno. Entonces, tal como habíamos falado os grupos, o que son os puntos octavo, undécimo e décimo tercero, quedan retirados polos grupos do Partido Popular, de Cidadáns e do Grupo Socialista, e o que hai é unha moción ou unha declaración conxunta de todos os grupos que di o seguinte: proposición conxunta de todos os grupos municipais da Corporación de Ribeira sobre a crisis migratoria das persoas refuxiadas. Instar ao goberno español a 1. Apoiar e promover todas as vías diplomáticas existentes para actuar con determinación na busca da pacificación dos países en conflito. 2. Que defendan a Unión Europea mudar radicalmente a política existente para actuar de maneira inmediata e dar o apoio ás necesidades humanitarias das persoas que viven esta traxedia. 3. Que defendan a Unión Europea o establecemento dunha operación permanente de axuda e salvamento que teña como único obxectivo impedir a perda de vidas e salvaguardar a integridade física das persoas que intentan alcanzar a UE. Ademais, débese revisar críticamente as xa existentes, mellorando o seu funcionamento, a súa dotación económica e orientándoas cara a fins humanitarios. 4. Que xunto á Unión Europea garanta unha política de cooperación internacional que aborde as causas que impulsan as migracións dos países de orixe, incluindo non só os conflitos armados, senón as constantes violacións dos dereitos humanos, a pobreza, a fame, as desigualdades, e que dote dos medios económicos, materiais e de todo tipo para que as persoas e institucións públicas podan dar unha acollida digna ás persoas refuxiadas. 5. Que reciba e acolla a todas as persoas refuxiadas e desprazadas que corresponda, entendendo que a proposta que realiza a Unión Europea pode ser un mínimo, pero que o Estado español e Galicia, conforme a súa poboación, poderían ter unha capacidade de acollida maior. 6. Que se establezan os protocolos de actuación entre as distintas administracións para unha adecuada coordinación e xestión do acollemento. 7. Que se abra unha mesa urxente coa presencia de forzas políticas e sociais co fin de intercambiaren información e experiencias para garantir unha axeitada cobertura das persoas que podan chegar. 8. Para tal fin, que se habiliten, se for necesario, mecanismos de financiamento urxente e extraordinario para establecer os medios materiais e humanos para a acollida áxil e eficaz. 9. Que se facilite de forma inmediata nas fronteiras e consulados españoles a solicitud e tramitación de todas cantas solicitudes de protección se presenten, proporcionando unha xestión ágil e garantista. 10. Impulsar a dotación de fondos europeos para reforzar e concretar os esforzos de cooperación nos países de orixen e, en particular, de un fondo fiduciario europeo para a axuda financiera aos países de África, inspirado nunha proposta realizada polo goberno español. Instar á Xunta de Galicia que 1. Participe e facilite os recursos e servicios necesarios para a recollida temporal de persoas refuxiadas en Galicia. 2. Impulsar a creación a través da Federación Galega de Municipios e Provincias e da Federación Española de Municipios e Provincias unha rede galega de concellos de acollida que permita recoller a iniciativa e darlle apoio, organización e ofrecer soporte técnico. 3. Impulsar no seo do Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade o establecemento dun plan de acollida e inclusión integral que vaya máis aló da vivenda, que contemple os aspectos sociais, educativos, sanitarios, culturais, económicos, administrativos e todos aqueles que se consideren necesarios para un bo acollemento e integración das persoas refuxiadas. Instar ao Concello de Ribeira. 1. O Concello de Ribeira establecerá os recursos económicos necesarios para unha boa acollida das persoas refuxiadas. 2. Colaborar eficazmente, activamente, coa FEGAN, co Fondo e cas administracións públicas para establecer unha eficaz coordinación e dar resposta a acollidas no municipio de acordo ao plan trazado desde as administracións competentes. Bueno, aquí hai que corrixir, sí. 3. Promover a creación dun censo de vivendas baleiras postas a disposición pola veciñanza do Concello como lugares de acollida a longo plazo.
Cuarto, que o Concello de Ribeira se comprometa a dar a máxima difusión a través das canles institucionais de todas aquelas accións que se vayan realizando e toda a información precisa. Asignan os portavoces de todos os grupos municipais do Concello, o cual lle dou as gracias por ser entre todos capaces de entendernos como non podía ser de outra forma nun problema, creo que tan grave como é o que estamos a debatir. Pasamos entón ao punto 9º, que é a proposición dos voceiros do grupo do BNG, Cidadáns, IPR e do concelleiro do Grupo Municipal Socialista, Manuel García Pérez, interesando a retirada da placa e do nomeamento do fillo adoptivo a José María Otero Goyanes. A palabra que a ten. Señor García. Gracias, señor alcalde. Boas noites a todos e a todas, os concelleiros e concelleiras e tamén aos ciudadanos que nos están acompañando xa aquí nesta sesión plenaria. Paso a ler a proposición que di o seguinte. Durante o mes de xaneiro de 2014, o relator especial de Nacións Unidas para a promoción da verdade, da xustiza, da reparación e das garantías de non repetición, o señor Pablo de Greiz, estivo visitando España e reuníndose cos distintos axentes sociais para recoller información de primeira man sobre a convivencia tras a instauración da Constitución española. Antes de concluir a súa visita a España, o pasado 3 de febreiro de 2014, en roda de prensa dada en Madrid, o señor Pablo de Greiz concluyeu que, abro comillas, investigar al franquismo no es reabrir heridas, es que las heridas están abiertas. España es el país donde las administraciones están más lejos de las reivindicaciones justas de las víctimas del franquismo. Es muy obligado destacar la inmensa distancia que he visto que existe entre las asociaciones de víctimas del franquismo y el Estado español y he querido promover un acercamiento y advertir de la necesidad de una verdadera política de Estado que no dependa del vaivén de resultados electorales, porque la cuestión que aquí se trata es una cuestión de derecho, no de política. Las garantías de reparación hacia las víctimas y no repetición se ven comprometidas todavía con la cantidad de símbolos franquistas recogidos en monumentos, calles y plazas que suponen un motivo de indignación profunda. Cierro comillas. Sabedores da realidade da nosa cidade de Ribeira, observamos que canto dixo o señor Pablo de Greiz está a acontecer no noso municipio, podendo, por exemplo, observar o nomeamento de fillo adoptivo de Ribeira a José María Otero Goyanes, tal e como se recolle na acta de sesión plenaria do Concello de Ribeira do 26 de novembro de 1936, na cal di textualmente, abro comillas, nombramiento de hijo adoptivo de esta ciudad a favor de José María Otero Goyanes, teniente de navío de la Armada. Por la alcaldía se expone a la corporación el comportamiento heroico del teniente de navío de nuestra Armada, don José María Otero Goyanes, quien a bordo del acorazado Jaime I, al iniciarse el glorioso movimiento nacional que salvó a España de la destrucción marxista, tuvo que hacer frente a aquellas hordas envenenadas por ideas anarquistas, cierro comillas, na que se faculta a alcaldía para o cambio de nome da praza da Porta do Sol. Abro comillas, la alcaldía, recogiendo las frases de los señores concejales que intervinieron en la discusión del acuerdo anterior, reconoce que la heroica actitud del señor Otero Goyanes, en momentos de tanta trascendencia para los destinos de nuestra querida España, como él actuó, merece algo que, dentro de nuestra modestia, no solo demuestre públicamente la admiración y cariño a dicho señor, sino que recuerde a los que en el transcurso del tiempo nos sucedan. A tal fin, la alcaldía propone que, teniendo en cuenta que en la plaza Puerta del Sol de esta ciudad se haya situado la casa propiedad de sus señores padres, donde pasó los días de su niñez y muchos de juventud, quien prefirió muerte con honra a vida sin ella, sea cambiada la denominación actual de la Plaza Puerta del Sol por la de Plaza de José María Otero Goyanes. La corporación, vista la anterior proposición, por unanimidad acuerda aceptarla plenamente y faculta a la alcaldía para la adquisición de una placa adecuada a tal fin, que debe ser colocada en la casa propiedad de don Joaquín Otero
Bárcena, padre del ilustre marido. En virtud de todo o exposto ao amparo do artigo 15, un punto da Lei 52/2007, tamén coñecida como Lei da Memoria Histórica, que literalmente di, abro comillas, las administraciones públicas en el ejercicio de sus competencias tomarán las medidas oportunas para la retirada de escudos, insignias, placas y otros objetos o menciones conmemorativas de exaltación personal o colectiva de la sublevación militar, de la guerra civil y de la represión de la dictadura, cierro comillas. Os grupos municipales socialistas, Ciudadanos, IPDR e BNG instan ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. 1. Retirada do nomeamento de fillo adoptivo de Ribeira José María Otero Goyanes. 2. Retirada da placa de Praza de José María Otero Goyanes situada na fachada da vivenda número 1 da actual Praza Otero Goyanes e cambio de nomenclatura da mesma. Tamén engado aquí que se debe retirar a placa con mismo nombre que está situada no edificio donde actualmente está o Banco Bilbao Vizcaya Argentaria, coa denominación que cambiarlla por a denominación Porta do Sol, debendo realizarse antes do 30 de novembro. Gracias. Señor García, ¿algún grupo que desexe intervir? Sí, señor Lijó. Sí, gracias, señor alcalde. A Lei de Memoria Histórica en este momento non está derogada, por tanto, é de obriga para a Administración Pública. Despois de ler esta sesión plenaria histórica de hordas envenenadas e ideas anarquísticas, é de recibo que pide na moción de censura, na moción de retirada, moción de retirada da placa e de fillo adoptivo. Máis nada, gracias. Gracias, señor Lijó. Señora Pouso, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Ben, por parte do noso grupo, tal e como nos posicionamos no pleno do pasado mes de febreiro do 2014 e ali se deron as correspondentes explicacións, non vamos a apoiar ese grupo, non vamos a apoiar esta proposición. Somos conscientes perfectamente, señores concelleiros, de novembro, creo que era do ano 36, efectivamente a corporación que formaba parte neste concello, unha corporación que había xurdido a raíz de ter lugar o levantamento militar, pois adotou ese acordo. Ben, independentemente que seamos capaces de abstraernos ao que se dixo en aquel día neste salón de plenos, ben é certo que por parte de distintos, de moitísimos veciños de Ribeira, pois recordan con cariño a membros desta familia e ao señor José María Otero Goyanes. E, polo tanto, nin nós vamos a facer ningún agravio, nós non queremos facer daño absolutamente a nadie, creo que temos que mirar para adiante, creo que temos que pasou España unha época de transición e pasaron tamén distintas corporacións municipais por esta sesión de plenos e todos foron quen de mirar en positivo polo futuro da Ribeira. Eu creo que esta proposición non vai a supoñer ningún progreso nin económico, nin mellora social, nin absolutamente nada. E ao mellor, bueno, pois igual estou equivocada, pois igual hai a persoas que sí, que van a ver pois algo moi positivo en esta cuestión. Quen lle fala, dende logo que non o ve. E dende logo, como o que non é partidario de que se sembren ventos para que despois se sufran tempestades e aposta por unha liña de concordia e por unha liña de vivir en democracia, e creo que levamos unha trayectoria xa o suficientemente longa, ainda que podamos considerar
por outra parte, que ao mellor ainda nos faltan moito camiño por percorrer e ter a experiencia suficiente, eu creo que temos que copiar daqueles que foron capaces de superar esas enormes e esas tremendas diferencias que tuveron no momento en que se dou a transición en España. Tamén decir que por parte da Asociación da Memoria Histórica se presentou un recurso judicial contra o acordo adoptado e contra accións contra acordos adoptados por este equipo de goberno. Dende logo que nós imos a cumplir a lei, que non, como non pode ser de outra maneira, pero creo que quedou suficientemente explicado. E si é certo, bueno, pues que como consecuencia xa deste punto, evidentemente, bueno, pues parte desa demanda pues tampouco xa non ten lugar nin razón de ser. Nada máis pola miña parte, moitas gracias. Grupos que deseen. Entonces, eu simplemente dúas consideracións, pero como alcalde. A primeira que poño no seu conocimiento. É dicir, desconocía, por exemplo, non me fijei se existe ou non unha placa no que é o edificio do Banco de Bilbao. En todo caso, ten menos problema que a que está incrustada na outra, porque recordemos que é un edificio de patrimonio. O digo porque hai que pedir ese permiso. É dicir, non me cabe a menor dúda de que isto se vai a votar coa súa maioría. O alcalde pode poñer o novo nome no resto dos edificios dali. Por certo, con Otero Goyanes ou sin Otero Goyanes, con sol e con puerta ou como queiran, aquí todo o mundo seguirá conocendo esa praza como Praza da Igrexa. Entonces, xa lle poden poñer o nombre que queiran, que sea diferente ao que tiña hasta ahora, pero seguirán chamando a Praza da Igrexa. O digo por pura lógica. Dito eso, eu quixera decir unha serie de cuestións que me pareceu interesante o que decía a portavoz no sentido de abstraerse daquela acta do 26 de novembro do 36, porque efectivamente está claro que o momento en que a esta persoa fan filla adoptivo se debe, lóxicamente, a un acto que hoxe en día non vemos como normal que tuvera esa condecoración. Sin embargo, bueno, eu creo que o que quería expresar a portavoz é que non sei cantos anos leva morto, tamén os seus fillos, pero siga habendo familia. Posiblemente esa familia posteriormente a esa data, por eso digo posteriormente a esa data, hubieran sido acreedores, non sei se a este nomeamento ou a outros, porque como ben saben, na época do centralismo da ditadura, pues bueno, todos os alcaldes e Ribeira necesitaban algunha persoa que estuvera en Madrid, e esos normalmente eran os Otero Goyanes, por certo, declarados antifranquistas, non? Porque, como ben saben, eran monárquicos, incluso eran dos que seguiron a Don Juan, o pai do rei, pero, bueno, eu non quería entrar na historia, nin nos méritos que evidentemente non tiña no ano 36 e que pudo ter posteriormente, non? Pero si é verdade o que decía a portavoz, que durante 40 anos de democracia aquí xa gobernamos todos, é dicir, nas antiguas permanentes, na antigua comisión de goberno, estuvo desde o PRO ao Partido Comunista, desde o Bloque, gobernou o Partido Socialista, e en ningún momento, pois, aquelo se tomou unha decisión que vamos a tomar 40 anos despois, sin contar con todos os grupos, e a razón está ben clara. A este Concello e a decisión deste Concello, que basicamente foi a que apoiou o meu grupo, meteron no contencioso administrativo. Por lo tanto, está subyúdice. Imagino que habrá unha sentencia en un sentido ou en outro en un momento determinado, que pode ser ou non a mesma que hoxe tomemos aquí. Independientemente deso, ustedes teñen a posibilidade aritmética, matemática, porque os votos así o din, de tomar esa decisión, e, polo tanto, a mí non me cabe máis, en todo caso, que respetala, facendo a salvaguardia nas miñas palabras do que lle dixe, do feito de que esa casa de catálogo, de que unha das placas
está incrustada con cerámica na pared e simplemente pediremos o permiso se é como parece a votación é a que vostedes se expresan a través da súa firma. Así que pasamos a votar. Sí, señor García. Vamos a ver, mire, eu quería contestar un pouco a exposición que fixo a súa portavoz, Pouso Maneiro. Aquí, en este Concello, como usted ben dixo nun pleno, todos nos levamos con armonía, afortunadamente. Pero, sabe unha cousa, a min parame moitas veces por a calle, personas que se afrisan os 92, 93 anos, que naquel momento do estallido da nosa guerra fratricida no ano 36, eles tiñan 12, 13 anos. E, agora que están no último tramo, como decía Antonio Machado, xa a piques de marcharse, pois queren que a lei se cumpla. E recordarlle tamén que a lei é do ano 2007, cando gobernaba o Partido Socialista a nivel de España, me refiero. E as leis teñense que cumplir. Mal faría un concello que non se cumpla unha lei. E, ademais, recordarlle outra cousa. No Barbanza parece que somos o único concello que non cumple esa lei. Pois desde Outes hasta Pobra do Carmiñal, hasta Boiro, hasta Rianxo, cumpliron fielmente o que di a lei da memoria histórica. E eu nada máis que lle quixera recordar eso. E non hai ningún ánimo, como decía Pablo de Greis, non hai ningún ánimo de levantar heridas, sino cumplir a lei e que eso se faga nada máis. E aquí todos, independientemente do que pensemos como ideología de cada un, que son moi respetables, pero as leis temos que cumplirlas, señor alcalde. Gracias. Vamos entonces tamén a precisar unha serie de cousas. Levamos 40 anos despois de democracia, estamos todos de acordo. Gobernou todo o mundo aquí, estamos de acordo. Hubo unha etapa na que gobernou o seu partido, estamos de acordo. E chegaron a un acordo entre todos e aquel acordo pois foi pervivindo durante os anos. O primeiro alcalde que leva 4 anos sacando placas, sacando yugos, sacando flechas e sacando nombres de calles é quen lle está a falar. Vale? Pero levamos 40 anos. É que eu quero deixar claro, porque senón parece que é a opinión del facha de turno de non sei que. Non, quero deixar claro que en 40 anos chegouse a acordos e que o único alcalde que fixo algo, sacando o que quedaba de todo eso, yugos, flechas, non sei que, non sei quantos, foi esta corporación e quen fala. Entonces, a mí non me cabe a menor duda, eu digolle, de que efectivamente quedarán heridas abertas. Como non vai a quedar algunha herida aberta? O que pasa que, o que lle estou dicindo, é que non vai a ser que ao final abramos algunha máis da que pechamos, porque esa non sería, polo menos, o meu desexo. E hai unha persona pois que ten descendencia e que, para empezar, pois habrá moita xente que lle poda estar agradecido. Eso é o que eu creo que intentou explicar a portavoz, e que non ten nada que ver co 36, que evidentemente mérito ningún para ter o que era condecoración por parte deste pleno e menos deste concello, non? En canto a lei, respetar a lei, por iso lle decía, é que a lei vai a ser un xuez o que diga se a estábamos respetando ou non. Que pasa que ahora pouco lle vai a valer o que diga ou non este xuez que a súa decisión. Iso é o que intentamos decir. Esperen a que decida o xuez, evidentemente o xuez vai a decir bueno, ustedes libremente escollen da mesma forma que nós, respetuosos con todas as leis e tamén respetuosos co que é o Poder Judicial, pois falará no seu momento. Non creo que o debate deba, como vostede decía, eso, chegar ao contexto de que non sea unha decisión beneficiosa para a maioría da xente deste pueblo. Espero que, inda que a tomen ustedes, así sea entendida pola ciudadanía de Ribeira, porque supoño que é tamén a súa pretensión. Entonces, dito eso, pasamos logo a votación. Votos a favor de a proposición. 15. En contra, 8. Entonces, queda aprobada a súa proposta. De verdad que a mí me gusta mucho que disfruten nuestros ciudadanos en el pleno, pero, por favor, o que teñen é que intentar
a extraer a súa alegría, expresala cando menos fora, e a partir de aquí, pois, non facelo no propio pleno, non? Dito eso, pasamos á seguinte proposición, que é da señora Almudena Basoco, interesando a constitución dunha mesa para o PEMUS, incluindo na mesma as organización de persoas con discapacidade na mobilidade e accesibilidade. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boas noites. En canto a proposición, di o seguinte. Dentro do proxecto de Ribeira Atlántica, adxudicouse a redacción do proxecto de mobilidade urbana sostible á empresa LG Transportation Infrastructure Logistics. O plan de mobilidade defínese como un programa directivo de actuacións de política municipal a corto, medio e longo prazo, co fin de construir un modelo de mobilidade óptimo e sostible no municipio. Define 5 obxectivos e 10 liñas estratégicas transversais de vinculación ca xestión da mobilidade. Entre os obxectivos básicos establece a accesibilidade e calidade de vida, o fomento do transporte colectivo e dar maior prioridade aos modos de transporte sostible. Para a primeira liña estratégica propón como obxectivo a creación da Mesa de Mobilidade e describe para este obxectivo a seguinte actuación. A Mesa de Mobilidade debe estimular o debate na sociedade e favorecer a representación dos agentes sociais implicados no cambio de hábitos de mobilidade dos cidadáns, asemade do transporte de mercancías, como órgano de participación, reflexión e debate. Debe estar aberto a toda a sociedade e aos grupos, asociacións e entidades que están a favor dos seus principios, obxectivos e actuacións e queiren leválos a cabo. A mesa podería estar formada por entidades procedentes de ámbitos da educación, o medio ambiente, o transporte público, asociacións de veciños, representacións sindicais, policía local, partidos políticos, usuarios da bicicleta, sector do taxi, colectivos da xente maior e do sector económico. É claro o erro do redactor esquecendo os colectivos de persoas con discapacidade na mobilidade e accesibilidade urbana. En calquera caso, o Grupo Socialista dá por suposto que ninguén se opón á súa participación na mesa. O PEMUS ven programado para un período de tempo repartido en 2 espazos temporais 2014-2017 e 2018-2021. Tamén completa o PEMUS a proposta de inversión orzamentaria para leválo a cabo sendo aproximadamente de 1.750.000 euros no período 2014-2021. En virtude do exposto, o Grupo Municipal Socialista insta ao Pleno da Corporación Municipal a que adote o seguinte acordo, que por parte do Pleno da Corporación Municipal se aprobe antes do 31 de decembro de 2015 a constitución da Mesa para a Mobilidade nos termos que recolle o PEMUS e se inclúa como membros da mesma as organizacións de persoas con discapacidade na mobilidade e accesibilidade. Gracias, grupos que desexen intervir. Señor García Pos. Señor Lijó. Levánteme ben a man, que son pequeno e non vexo ben. Que tal? Gracias, señor alcalde. Bueno, primeiro é dicir que tuve que mirar que era o PEMUS, porque non estaba aquí cando se debe de facer isto, non? Que é o Plan de Mobilidade Urbana Sostible, non sabía ni o que era. Entón estuve mirando que é. Bueno, ven a dicir que a mobilidade é un dereito colectivo e unha necesidade básica para todos os cidadáns. Dentro do PEMUS hai un tema que é a accesibilidade, claro, o colectivo directamente afectado é o de mobilidade reducida, por tanto ten que ter acceso. O que pasa que aquí neste pon a mesa podería estar formada en un condicional, é dicir que pode haber moitas máis colectivos que forman parte desta mesa, non só o de mobilidade reducida. Pero sí, estamos de acordo, vamos a votar a favor desta moción. O resto dos grupos, señora doña Fátima. Moitas gracias, señor alcalde. Boas noites a todos. Como ben disoña a señora Basoco, a primeira liña estratégica do Plan de Mobilidade Urbana Sostible do Concello de Ribeira, coñecido como PEMUS, é a creación dunha mesa de mobilidade. O redactor do proxecto, e así figura na páxina 141 do plan, expuso, e digo literalmente, a modo de exemplo en unha primeira aproximación e despois todo o texto que leu a señora Basoco, pero nunca se excluiu desta mesa as persoas con diversidade funcional. Pero este equipo de goberno quere ir moito máis alá e por iso levará a Xunta de Goberno da próxima semana o plan de accesibilidade. E para iso propoñemos transaccionar o acordo e a creación dunha mesa de accesibilidade dentro deste novo plan de accesibilidade e así poder volver a contar con todos estes colectivos. Moitísimas gracias. Gracias. Ten a palabra se se pode manifestar sobre a proposta que lle fan. Nos, desde logo, o noso objetivo é que non se excluya ningún tipo de colectivo, que quede claro dende agora. Entonces, dende o Grupo Socialista non temos ningún problema en que haya unha transaccional. Sempre cando o objetivo sea... Sí, eu lle explico.
vamos a ver, non me extraña que o señor Lijó non lle sonara PEMUS, porque non hai ningunha cidade menos de 100.000 habitantes en toda Galicia que o teña, e moi pouquiñas en España, polo tanto, non é unhas siglas nas que estemos habituados a utilizar. Dito eso, dentro das medidas importantes, o plan, como ben sabe, é como un esqueleto no que despois temos que ir xa poñendo as cuestións concretas, os músculos, hasta ir formando todo ese corpo, non? E dentro das medidas hai unha concreta que é a que máis preocupa a todo o colectivo con diversidade funcional, que é o plan de accesibilidade. O plan de accesibilidade, porque o de mobilidade é moito máis amplio, pero o de accesibilidade, pois temos o compromiso de adjudicalo este mismo xoves. Dentro de condicións que se lle poñen á empresa, é precisamente o feito de ter que montar ese grupo de traballo, esa mesa de traballo para o que é o tema da accesibilidade. Entonces, pasamos do que era un exemplo que poñía o plan a un acordo concreto que é adxudicar o plan de accesibilidade, que aí hai normas de todo tipo, non só de aceras, cando se dá un negocio, hai moitas cousas, non? Porque moitas veces, a min outro día me decían unha cuestión que a verdad que intentando ter sempre o máximo de sensibilidade posible non é capaz, non? Poñemos os carteles a tal altura que unha persoa con deficiencia visual choca con eles, tanto como poñelos por encima de 2 metros, non? Pois, bueno, que nas peatonales como son baixas, e para que o vexa todo o mundo, poñémolo a un 50. É unha cuestión na que incluso os que intentamos ter sensibilidade, pois erramos en esas cousas, non? Polo tanto, o plan ten que ser amplio, teñense que darlle participación a estes colectivos. Se lle parece, pois a nos dá igual aprobar a súa moción ou como queira, ou simplemente que no plan de accesibilidade se teña en conta a hora de a súa elaboración e aprobación aos colectivos con diversidade funcional. Nós, desde logo, nos términos que está exposto, consideramos que se pode someter a pleno e, desde logo, despois, se se chega a levar a cabo unha nova medida, pois levarase a cabo. Pero entendemos que, desde logo, a nosa proposta de constituir a mesa antes de fin de ano, habendo xa transcurrido un ano, dende que se aproba o PEMUS, tendo en conta que este colectivo a día de hoxe non é que este excluído, pero non está contemplado. Eu lle digo que nós escollemos outra vía. A vía é o plan de accesibilidade xa directamente. Entonces, no plan de accesibilidade é onde van a actuar. O plan de mobilidade vamos a ir pouco a pouco. Aí teñen que haber moitos outros colectivos. Vamos polo que máis lle urxía precisamente, digamos, máis pragmáticos, non? Fomos polo que ao colectivo lle interesa. Cando empecemos con outras medidas, vais a constituir unha mesa maior, que é onde tamén van a estar representados. Entonces, a nós non nos importa aprobar a súa moción, porque no momento que se faga o plan de a mesa de mobilidade van a estar representados, pero agora vamos a traballar no plan de accesibilidade, no que é outra, digamos, non sei como chamarlle, submesa, subgrupo, que é o que máis lle interesa a él. Entón, se lle parece, como entendín a posición de todos os grupos, damoslle aprobada por unanimidade, pero que sepa que a línea de traballo é a que lle digo. Vale, pois quedamos así entonces. O punto número 12 é unha proposición do Grupo Municipal de IPR presentada por doña Rosa García Posi, interesando partida dedicada ao mantenimento e arranxo das obras no Parque da Canteira en Deán e en Bretal Olveira. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Como se nota que é unha moción así que non luce, non vale para que un vaya para arriba, porque de repente quedou o salón de plenos vacío. A mí me gustaría que, ademais da memoria histórica, que eu reivindico que se cumpla, pois que tamén que escoiten estas cousas pequeniñas que de alguna forma melloran a convivencia e ben o estar dos ciudadanos. De vez en cando gusta me dar unha, sinto. Vamos a ver, señor alcalde, IPDR, tanto na campaña como nos anos anteriores, ten un compromiso adquirido cos veciños de conseguir que por parte do Goberno do Concello se reparen e manteñan as distintas obras ou actuacións que se fagan. E así é unha forma de demostrar o respeto e a boa xestión dos recursos económicos do Concello. Casi todas as mocións nosas ou proposicións van en este sentido,
porque nos doi, e lles doi a moitos veciños, señor alcalde, que se fagan obras, volvo a dicir en público, eu digo con todas as consecuencias. Eu sei que moitas veces é un abandono porque non hai tempo, non hai presupostos. E outras veces tamén é a falta de respeto e educación cívica, que tamén é unha deuda que temos porque non somos capaces de impoñer este aprendizaje de que aprendan que o público merece un respeto e ademais que se manteña non se rompa. En este pleno íbamos a debater algunhas que, o mellor, por repetitivas, non deixan de ser necesarias. IPDR non vai pedirlle casamaña, xa, aunque xa debían de estar en perfectas condicións, porque a estas alturas os presupostos xa deben de estar gastados en case a súa maioría, pero si aínda ten fondos, nos alegraría que fosen amañadas. Imos a falar de algunhas, señor alcalde. Mire que teño conciencia e sei das veces que se invertiu na canteira de Deán. Si vai por ali, ou polo menos fai 15 días, en este momento non sei, porque non volvín, de verdade que é un dolor ver aquelo. É mellor quitar todo e deixar cemento, non sei se me explico. O sea, ver aquelo en unha porta de entrada a Ribeira, ou o barrio máis antigo de Ribeira. Tiñamos un Deán, que era o agrícola, e outro que era o mariñeiro, que era a Banda do Río. E a verdade é que ver aquilo ali é de dolor. E máis, hai algunhas máis que van con rapaces e levan a bolsa de plástico, porque as papeleras deberon as de levar para casa. En Olveira Bretal, cando a presentei, creo que ainda non viñeran a falar aquí os veciños, e despois creo que veu un grupo de veciños a falar con algunha das concelleiras. É unha calle que está toda rota, non reúne condicións, eu xa non falo de que poda pasar un vehículo porque é bastante estreita. O que si é certo é que é bastante incómoda porque está con desniveles, incluso para andar. Tamén en Deán, señor alcalde, estou volvendo para atrás, toda a zona aquela que está ao redor das rúas que están ali no cruceiro, aquilo mete pánico, pero pánico. O sea, unha das cousas da mobilidade ou da accesibilidade tamén é ter os firmes das rúas para que as persoas que xa cumprimos uns cuantos anos podamos ir con comodidade. E hoxe, señor alcalde, onte, señor alcalde, que non teño aquí, pero xa yo digo, veo a falar comigo un grupo de nais, e hoxe pola mañán fun, pero non estaba pechado, do polideportivo de Sirves. Hai demasiados roubos, non poden deixar nada na taquilla, e ao parecer non reúne condicións. Eu vino o ano pasado porque iba a miña neta ali a patinarse, pero ao parecer está moito peor que antes. Pois con estas cousas, señor alcalde, porque ali fixose unha inversión bastante grande, e alguén será o responsable dos desperfectos que hai ali, a veces tamén son que nos utilizan, que eu vexo cousas que, como ando moito pola calle, e sobre todo por meu terreno, veo como tiran, rompen e non lles doi nada. E aproveito, no paseo de Coroso, unha papelera rota oxidada e doblada ali no camiño. Bueno, pois que lle pide IPDR? Que nos próximos presupostos inclúa unha partida dedicada exclusivamente ao mantemento destas obras feitas polo Concello, que non se deixen deteriorar. Si para iso hai que facer un grupo de traballadores máis grande, pois que se faga, pero que non se deixen deteriorar porque iso é o que costa despois amañalos e costa demasiados cartos. E tamén lle pedimos, señor alcalde, que cada 6 meses o delegado de obras nos informe de cales foron amañadas e como se determinou a prioridade. Gracias. O resto de grupos que deseen intervir? Sí. Ten a palabra. Boas noites a todos e a todas. Señora Posi, se sabe que para min esas cousas tamén son importantes, para nós tamén son importantes, non é solamente ese dilecimento. E sabe que eu sempre apoio nisto. Apoias aos vecinos? Sí, apoio a usted nas mocións e aos veciños. Ben, nós estamos de acordo coa moción e xa como ben di vostede, é preciso, señor alcalde, fágalle caso, porque xa é a cuarta, quinta ou sexta vez que traemos a moción esta, fágalle caso, porque é necesario un plan e máis unha dotación de orzamentos para todos estes amaños, porque senón é moi bonito facer parques, facer sitios de lecer e tal, así moi bonitos, cando hai eleccións e cando tal, sobre todo, moitas parroquias e tal, pero iso hai que manter, iso hai que manter. Se non hai mantenimento, e despois tamén, evidentemente, como di a señora Posi, pensar un pouco tamén na educación da xente, non? Sobre todo,
pensar un pouco na educación decente. E, evidentemente, vixiar que se atúe un pouco de policía nese sentido, vixiar que as cousas non se estraguen. Pero é fundamental eso, que eu estou seguro que, señora Pose, estou seguro que se eses desprefectos estuveran no centro de Ribeira, no Malecón, así estarían amañados de contado, Bueno, sí, hai algún, pero os señores estaban amañados de contado. Bueno, nos vamos a votarlle a favor. Casi sin quererlo di que algo amañamos. Bueno. Señora Pereira, tenga palabra. Buenas noches, gracias, señor alcalde. Señora García Pose, de acuerdo con el primer comentario que hizo en la exposición de su moción, mire, coincidimos con usted en la necesidad de mantenimiento tanto de las vías municipales como de las instalaciones que competen a este concello. También sabe usted perfectamente que por parte del personal municipal, tanto la jardinería, los GAES, el grupo de desbroces y el personal del área de servicios realizan constantemente actuaciones de mantenimiento. Estos servicios conseguimos reforzarlos en verano con más personal, bueno, a través de los programas de empleo impulsados y financiados por la Xunta de Galicia. Pero aún así, nos vemos obligados a priorizar, señora García Pose, en actuaciones por tener déficit de recursos humanos. Le puedo asegurar que por parte de este gobierno, usted también lo sabe, por parte del personal ponen todo el esfuerzo para realizar este mantenimiento. Mire, yo le voy a hablar de la cantera. Mire, en el parque de la cantera de Deán, parque infantil nuevo, dotado de un columpio, de 2 muelles, de un juego combinado de 120 metros cuadrados de caucho, 24.000 euros de importe. El mantenimiento se reparó no hace mucho la pista, la red de la pista, se limpiaron los bancos de piedra con una hidrolimpiadora, se pasa con la mayor frecuencia que se puede para desbrozarlo, con la mayor frecuencia que se puede y que permite el servicio. La verdad que sí, que rompieron unas papeleras y que el puente estaba roto. El puente ya está arreglado, pero mire, el puente, señora García Pose, lo siento por la poca amplitud de mira que tiene en su cámara fotográfica, porque el puente tuvo que ir exactamente allí, porque no es el de Rande, precisamente, es un puentecito que le faltaban 3 tablas. Ahora, se lo digo desde el cariño, y usted sabe que se lo digo de verdad. No nos saque, si alguna vez coincidimos en un evento, una fotografía con esa cámara, porque si de verdad nos la saca y nos toca al lado malo, podemos dar lugar a confusión en vez de concejales, igual pense que trabajamos en un circo, porque la verdad es que tuvo que ir allí precisamente a sacarle la fotografía de ese puentecito. Y le agradezco que se rían. Miren, en Deán, yo le voy a decir solo las inversiones que se hicieron este año en Deán. Miren, en la zona del crucero de los Remedios, adoquinado y empedrado. Pavimentación asfáltica desde el crucero hasta la avenida de Ferrol, con los 2 ramales que acceden al poblado, 58.000 euros. Renovación de servicios y pavimentación de la Rúa de los Remedios, 106.000 euros. Mejoras en la fuente lavadero del Corral de Arriba. Como puede ver, se hicieron actuaciones importantes en Deán y se está trabajando, señora García Pose, en el proyecto de la mejora que usted incluye en la fotografía, para que se pueda incluir en el post del 2016, la obra a la que usted hace referencia. Y ahora también, mire, le hablo de Sirves. No me diga que también Sirves se siente abandonado, señor García Pose. Mire, Sirves, Rueiro de Arriba, Rueiro de Abaixo. Ahí se hizo una inversión, usted lo sabe. Mire, se dotó de pluviales, de fecales y de la cometida de agua. Se empedró toda la zona, tanto una como otra. Se añadió últimamente la obra que se hicieron los caminos hacia el Carrupeiro, desde la Capilla de las Angustias y del Rueiro de Abaixo. Es cierto que ese callejoncito, porque que usted dice que no pueden pasar los coches, por favor, señora García Pose, no pueden pasar porque es un callejón muerto y es de pies. De verdad. Entonces, me asombra que de verdad es un callejón. Ahora, ahí hablaron conmigo los vecinos, señora García Pose. Ya le dije que sí, que íbamos a arreglar dicho callejón, porque había un pequeño desnivel que quedó de la obra anterior. Ahora, usted también sabe, señora García Pose, que ahí hay 4 viviendas deshabitadas. Yo no era conocedora, porque aquí no consta que se solicitara nada para que una de las viviendas, que gracias a que ahí tiene saneamiento, pluviales y fecales, puede habitarla, porque el espacio es tan reducido a esa casa que no tiene ni para una fosa. Entonces yo no sabía que sabía, pero aún así se le dijo a los vecinos que sí se iba a arreglar. Ahora,
Señora García Pose, de verdad, o no conocemos el mismo Bretal y usted lo sabe, o este es un callejoncito de 2 metros que no pasa un coche, pasa un camino pies. De todas formas, mire, se le aprobó ya el camino, lo otro está incluido en el post y le agradezco que trajera esta moción porque yo también me siento, al ser concejal de la parroquia de Olveira, quiero que todo se mejore. Muchísimas gracias. Señora Pereira. Muchas gracias. Vamos a ver, eu sempre empezo estas mocións dicindo que aquí hai inversións. Faltará a primeira vez que non recoñeza públicamente que aquí se invirteu, pero que non se pode facer é unha obra e deixar que se vaya deteriorando. Ese callejoncito, como dice usted, hai que reconocerlo que efectivamente é pequeno, pero voulle recordar, eu creo que xa estaba de alcalde o señor Ruiz, non sei se foi a finales do mandato do señor Torres ou foi co señor Ruiz. Eu trouxena con outras calles ou rúas que iban a dar a esa, entre unha delas, ademais, que non sei como se chama, para que sea máis exacto, vive a prima dunha compañeira miña, se usted xa está situada. Todas aquelas farolas rotas por onde se iba a dar a volta, e siguen exactamente igual. Como trouxe tamén onde están pluviales, cerca do que chaman os veciños dali de Sirves a iogurtera, que é o nombre que lle teñen, é que ela así me entende. Ali se atascan, e tamén o trouxe, están as pluviales, ou supoño que son as pluviales, sin limpar, entonces salen. E o único que pido é que, a pesar de todos os cartos que hai neste concello, que neste concello que os hai, pois que se deixe unha partida desde o principio dos presupuestos hasta o final para amañar estas cousas e que non ten sentido que se fagan obras, que moitas veces non é culpa do equipo de goberno, eu tampouco non son tonta que ando pola calle. Hai xente que cando ve algo que non é deles considera que ten o dereito do mundo de pegarlle a patada e rompelo. Iso é unha realidade. Pasa moitísimo nos parques de ocio dos meniños e nos paseos. Ou levar os cans, ora se foron os veraneantes, estamos no problema que temos todos os anos. O chan é de todos, e non é así. O sea, o chan é dos veciños de Ribeira. E dá igual que este unha vivienda, é igual que estén 4 ou que estén 10 veciños. Eles pagan os seus impuestos e deben de ter o mismo tratamento e as cousas arregladas como estemos no centro do pueblo. Iso é así. E o de Sirves, pois é unha queixa, a min deronme fai uns días e hoxe cando fun a mirar, pois non vi. En canto ás fotos, como comprenderá, querida compañeira, non le vou a traer la cara bonita. Se os veño a criticar porque teñen as cousas abandonadas e sin arreglar, eu tamén sei quitar fotos para que se vexa ben visto o mal que está. Nada máis que eso. Moitas gracias. Gracias, señor García Pose. Bueno, simplemente dúas cousas. Pon que poñamos partidas dedicadas ao mantenimiento nos próximos xa existe. É dicir, o que temos é partidas por áreas. O que nós fixemos, ou a idea que tivemos sempre, primeiro facer un plan de parques. En estes momentos están sustituídos casi todos os parques por outro tipo de material, pois que son bastantes máis antivandálicos e que melloran en moito o mantenimiento dos antigos parques de madeira. Eu espero que mañá podamos solucionar por acordo da Mancomunidade, o que son outros parques como o de Artes e o do Centenario, e nos quedarían os de Oleiros, a Meixida e García Ballón, dentro do gran, digamos, plan de parques, de ter todas as zonas con esos parques novos que nos axudan moito no mantenimiento. Entonces, para o ano, o que lle parece a este alcalde, e por eso yo pide cambiar tal como ven, porque eso xa yo estamos cumplindo, é dicir, o de mantenimiento xa o hai, polo feito de que haxa unha partida específica, porque a nosa idea, como ben sabe, nós temos problemas de brigada, temos pouca brigada, unha partida específica para poder licitar o mantenimiento dos parques, e que os parques podan estar todos coidados con esa partida. En canto á segunda, eu fago particularmente no meu Facebook, poño todas as semanas moitísimos dos traballos da Brigada de Obra. A mí non me consta pois que dentro dese contacto que temos pois informarlles semanalmente de ali onde está a brigada, porque eu lle podo decir que non para, que son multitud de pequenas cousas, pero un concello como o noso, cas leyes Montoro, pois onde ten problema é precisamente nos mantenimientos, non que eran os gastos corrientes. Eu espero que para o ano que ven pois teñamos un pouquiño máis de posibilidades, polo menos en
En parques si o temos, porque ao ser o novo inventario de parques pois máis modernos, cos cartos que agora temos se pode permitir o Concello telos todos en bo estado, e o resto intentaremos ir mellorando como se poda. Entonces, o que lle decía é que se poña, entendes, que se licite o mantenimiento de todos os parques municipais, por unha parte, e outro que se dé conta a todos os grupos do traballo que ven facendo directamente o Concello. Se lle parece así a todos os grupos, pois dámosla aprobado en este sentido. Entonces, pasamos ao punto 14, a dación de conta do decreto do alcalde, en este caso a aprobación do Plan de Seguridade e Saúde das obras de renovación das instalacións da iluminación pública exterior do Concello de Ribeira. O punto 15 é dar conta das resolucións da alcaldía contrarios aos reparos de intervención, que tal como decíamos, bueno, pois se van disminuindo e esperar que quede prácticamente para o ano que ven nunha anécdota os que podan ser. Dar conta de decretos da alcaldía, das datas que comprenden hasta o día 23 de setembro. E a partir de aí xa entramos nas mocións de urgencia, por urxencia, e estou para organizar as que tiñamos, a do Grupo Socialista, e a aprobación de dar conta, mocións de urxencia. A primeira é unha moción do Grupo Cidadáns, presentado por don Juan José Chouza San Pedro, en relación ao inventario e rexistro de bens. Si quer xustificar a urxencia antes de votala, ou ben votamos a urxencia, se lle parece, directamente vai a proposición. No, el motivo de la urgencia ha sido precisamente lo que habíamos comentado anteriormente, el punto donde se hablaba del registro de inmuebles. Entonces me ha dado pie a presentar esa moción. Bueno, pois votamos a urxencia desta proposta, votos a favor da mesma. Entonces ten a palabra para defender a súa proposta. Vamos a ver. El Grupo Municipal de Ciudadanos en Ribeira, a través de su portavoz, y de conformidad con lo previsto en el artículo 91.4 y 97 del decreto 2568 del 86, del funcionamiento del régimen jurídico de las entidades locales, por las siguientes razones de urgencia, expone sus siguientes motivos. Según el decreto de 1372 del año 1986, del 13 de junio, por el que se aprueba el reglamento de bienes de las entidades locales y en concreto en el capítulo 3, conservación, tutela de bienes, sección primera de inventario, en el cual refleja, según el artículo 33, en el punto 1 dice, la rectificación del inventario se verificará anualmente y en ella se reflejarán las vicisitudes de toda índole de los bienes y derechos durante esta etapa. En el punto 2 dice, la comprobación se efectuará siempre que se renueve la corporación y el resultado se consignará al final del documento sin perjuicio de levantar acta adicional con objeto de deslindar las responsabilidades que pudieran derivarse para los miembros salientes y en su día para los entrantes. En el artículo 34 dice, el Pleno de la Corporación Local será el órgano competente para acordar la aprobación del inventario ya formado, su rectificación y comprobación. Y en el artículo 35 menciona que en el libro de inventarios y balances se reflejarán anualmente los bienes, derechos y acciones de la entidad local y sus alteraciones, así como la situación del activo pasivo para determinar el verdadero patrimonio en cada ejercicio económico. Y por lo anteriormente expuesto, Ciudadanos Partido de la Ciudadanía solicita que en el pleno próximo se dé cumplimiento al punto 2 del artículo 33, que lo vuelvo a repetir. La comprobación se efectuará siempre que se renueve la corporación, que es el caso en estos momentos, y el resultado se consignará al final del documento sin perjuicio de levantar acta adicional. Yo simplemente quiero recalcar que me parece que el tema como tiene responsabilidades, y las menciona también, entiendo que se debería llevar al pleno el próximo. También puedo decirle, y me preocupa un poquito, en mirar si otros ayuntamientos lo tienen o no lo tienen, y hasta incluso algunos lo tienen publicitado en su web, ya que hablamos tanto de temas de transparencia.
Ya no voy a hablar de los grandes, Madrid, Vitoria, Pamplona, Santander, Alcobendas, Getafe, Puerto de Santa María, Baquio, Dos Hermanas, Astillero, etcétera, etcétera, etcétera. Es decir, si queremos de verdad hablar de transparencia, tenemos que demostrarlo. ¿Y cómo se demuestra? Pues haciendo las cosas y colgándolas en la página web. Vamos a tener un local fantástico ahí abajo, pero si no rellenamos con otras cosas que sean para que el público no, los ciudadanos nos percibamos de que aquí está cambiando algo, pues mal favor haremos. Yo lo agradezco que para el próximo pleno valore esto y lo traiga al pleno. Gracias. Gracias. Sí. Gracias, señor alcalde. Bueno, estou totalmente de acuerdo, tanto ca urxencia como co que pide o Grupo Municipal Ciudadanos, porque considero que saber cal é o inventario pois nos dá a posibilidade de saber se hai algún predio ou algún terreno que non estea pois metido dentro do inventario para tratar de que se incluya. Gracias. Gracias. Algún grupo máis? Señor alcalde, é unha cosa obvia, creo que hai que atendela e nós estamos de acordo con ela. Bueno, vamos a ver. Eu creo que non lle vou a sacar importancia ao que di o señor Chouza, tanto é así que dándolle importancia cumplimos ca lei cando tuvemos que facelo. Eu teño diante o certificado da documentación para realizar o arqueo extraordinario e a comprobación do inventario do 13 de xuño de 2015, cando tomou posesión esta corporación a que podían acceder todos os grupos, que ponse a disposición da corporación entrante a documentación referente á última rectificación de inventario e os traballos de actualización do mesmo axudicados por acordo da Xunta Local de Goberno de data 26 de xuño de 2014 a empresa UTGT3 Soluciones SL y consultoría integral de la empresa y el municipio SL, UTE polo prezo de 62.103,25 que corresponden a 51.325 euros máis o IVA. Quer isto decir que xa se cumpleu con eso. Como non? Está en secretaría igual que los decretos. Lo que esto, cuando se le dio toda la documentación, yo le estoy leyendo el certificado de documentación del secretario, señor Chouza. Entonces, lo que se le dio es ponse a disposición da corporación entrante a documentación, que ademais, inda que non fora así, mañán van ali e preguntan ya a funcionaria, ven todo o que estaba, máis os traballos novos, é dicir, vamos, o único importante para nós é que acaben canto antes o que é o novo inventario, porque iso vai a dar garantías de determinadas cuestións. Aquí temos problemas que a veces influyen no ámbito urbanístico mismo, porque para poder construir ten que ter acceso público rodado, a veces se é público é unha servidumbre, este tipo de cousas. Entonces, bueno, aos efectos da lei mesmo urbanística, o feito de salir a exposición pública, de aprobarse ese inventario, pois sacaría de problemas a corporación, non en vano unha licencia ou un procedimento rogado no que ten que ser según informes e a veces pois pode haber problemas, non? Eu recordo algunha responsabilidade patrimonial incluso deste concello por dar licencia onde despois se demostrou que era unha servidumbre, non? Por lo tanto, eu creo que máis interesados que quen goberna de que este ben non pode haber, porque a responsabilidade pode lle caer directamente, pero xa sobre o trámite que vostede me di foi posto no seu conocimiento e despois, bueno, mañán se vostede quer, a través dos funcionarios encargados, pode ver o que necesite do inventario, non? Pero bueno, non sei se quer votalo, vamos a votar, pero vamos a dar o mismo que se lle dou o 13 de xuño de 2015, que é poñelo a súa disposición. Entón, non sei... Non sei, o que este diga sen mucho. No, porque tampouco... Vamos a ver. No, vamos a ver, aquí a documentación... Vamos a ver. Sí.
No, vamos a ver, eu comprendo, o sea, non teño nin... De verdad que cando lle estou explicando isto non quero facer ningún tipo de, por decirlo así coloquialmente, sangre. A típica cousa é como se me di, non, xa os decretos xa llos din que pudo vostede... Non me diga ahora que non sabía deste decreto, como non sabe. Entonces, esa é unha cousa que pode ocurrir perfectamente, que son dacións de conta que se dan e que se nos pasa absolutamente a todo o mundo, incluído quen está a falar, non? Pero en este caso está concretamente, e ademais se explicaba a particularidade eso de que a parte da última actualización non, eso le viene en la claro, en la sesión de Constitución, que es cuando, sí, pero bueno, vamos, que no tiene, que le vuelvo a repetir que no tiene ninguna importancia. Lo importante es que, si le parece, que cuanto antes aprobemos el nuevo inventario y que vamos, salgamos de dudas, sobre todo en todas esas fincas en las que podemos tener algún tipo de problema. Entonces, si le parece, pasamos a rogos e preguntas. Eu lle teño tamén que... Sí, mire unha cuestión. Vamos a ver, porque eu creo que aquí todo o mundo vai a desconocer as circunstancias personales desta traballadora. Eu non sei se lle parece que entre todos fagamos unha declaración conxunta de algo, porque, bueno, si quer, explique de que vai, pero vai un pouco, eu creo que excede das competencias deste pleno, porque incluso esta empresa, que eu sepa, puxo os semáforos que ganou en concurso público, co Concello non ten relación, e pois claro, nos metemos en un problema laboral entre unha traballadora e unha empresa na que eu particularmente desconozco as circunstancias, e claro, non dudo da súa palabra, pero poñerme a, non sei, explique as razóns e... A ver, as razóns de traer esta moción por urxencia foi que, bueno, unha muller que se chama Maite Mouriño, non? Estaba nunha empresa que, como vostede ben dixo, puxo os semáforos do malecón. Foi despedida de maneira improcedente por ir nunha lista electoral nas eleccións municipais, e a razón de traelo por urxencia foi que, para que non se demorase moito máis no tempo, pois intentar buscarlle, pois parecenos ben tamén, se fai unha declaración pedindo pois un respecto cara ás liberdades ideolóxicas de cada quen, non? E para poñerlles un poquinho no caso, esta traballadora levaba 11 anos traballando en Excixa, esa empresa que colaborou co Concello de... Bueno, puxo a instalación dos semáforos no malecón, e como ela mesma comentou en diversas entrevistas aos medios de comunicación, pois 7 meses antes das eleccións municipais tivo un accidente, colleu unha baixa, e ata o momento posterior, cando se soubo, o sea, tivo unha baixa de 7 meses que non tivo ningún problema na empresa, continuou na empresa porque estaba de baixa, e xusto cando se deu a coñecer públicamente que iba a ser a número 3 do Bloque Nacionalista Galego en Pazos de Borbén, aí empezaron os problemas e acabou sendo despedida. A empresa foi denunciada e está por ver que decide a xustiza. Nós simplemente queríamos, pois iso, un pouco que o Concello de Ribeira se posicionase non a favor desta persoa, senón dicindo que as liberdades ideolóxicas de cada quen non teñen que supoñer un problema a hora de desempeñar un posto de traballo. Mais nada. O resto dos grupos, sí, señor García. Vamos a ver, sin menospreciar, xa non me sale, a esta traballadora. Eu creo que isto non é competencia deste pleno. A mí me parece moi difícil porque aquí tamén houve xente que foi despedida, non por ideoloxía, non por participar nas listas, pero por outras cousas, cando o empresario decide que non lle gusta pola razón que sea. A ver, unha cousa é que fagamos unha declaración defendendo as libertades personais de cada uno e que ese non sea motivo nin os credos, etcétera, etcétera, que xa ven na Constitución. O sea, segundo, eu creo que esta persona o que ten que facer é ir aos sindicatos que para iso están, que cada vez usurpamos máis as funcións de parlamentario os sindicatos, e dende logo denunciar a empresa se ese foi o motivo de despido. Eu aquí, que levo moitos anos de concelleira, teñome que sentir moi orgullosa porque un compañero voso traballaba para unha empresa
empresa que tiña relación tal, e nunca neste pleno se lle fixo nin un solo comentario, ni se lle tuvo en conta. Entonces, eu creo que donde ten que haber a loite é aquí, porque hoxe é este, pero cantos máis habrá por aí, e cantos máis empleados habrá tamén que estén nesta situación. O sea, eu entendo que di a rapaza, eu creo que non é cometido do Concello de Ribeira, porque entonces tendremos que entrar en todo, señor alcalde. Eu, con permiso do BNG, me vou abster, porque digamos que non quero entrar en unha cuestión que dentro de pouco me veña outro, unha cousa que foron de xente que apoyáramos, pero a nivel personal, doéndome, calquer persona que quede despedida, a mí me molesta, vamos, pero bueno. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, desde o Partido Socialista queremos mostrar o noso apoio a estes actos de discriminación, pero entendemos tamén que debe de ir pola vía judicial, polo xuzgado do laboral. Moitas gracias. Sí, señor Chodo. No, estoy totalmente de acuerdo con lo que se ha dicho aquí. Estos temas, lógicamente, si nos metemos en esto, al final vamos a tener que entrar en muchísimas cosas, y entiendo yo que se podría hacer alguna cosa, pero en el sentido de lo que ha dicho el señor Barral, es decir, de solidaridad o de que no ocurran ese tipo de cosas, discriminaciones laborales por cuestiones ideológicas. Gracias. Entonces, si lle parece, non sei, por tomar un acordo este grupo, en vez de votar, expresar públicamente o apoio e solidaridade do pleno da corporación con todas aquelas persoas que sufren calquer tipo de medida coercitiva ou represiva por exercer os seus dereitos democráticos fundamentais, como é o dereito a presentarse nunha candidatura electoral de calquer formación política independente da súa cor ideolóxica. Digo eu, por aprobar algo deste pleno, porque eu, polo que entendín, senón non se aproba nada. Entonces, parece, el señor secretario, pois, gracias. Entonces, perdonen que seguramente non teño orden adecuado no que son as preguntas e os rogos, irei tal como mo pasaron, entonces pregunta a señora Almudena Basoco cal é a situación actual da concesión e se está poñendo en marcha a xestión do servicio de limpeza pola empresa licitadora correspondente. Bueno, vamos a ver, como ben sabe, o Tribunal Administrativo dependente do Ministerio aceptou un recurso de Urbaser sobre a adxudicación do que foi o contrato de basuras de Ribeira. Era unha cuestión ou disquisición xurídica sobre se era un contrato de xestión de servicios ou directamente un contrato concesional ou de servicios. Non se lle dou a razón ao Concello. Eu creo que de unha forma indebida, e vou a decir por que non. Prácticamente o que ven a decir é que o precio, en este caso, tiña que ser un precio non cierto, e que fora a empresa a que tuvera o riesgo ventura do servicio, non? Por simplificar moito a explicación. Eu penso que nós lle damos un precio exacto, pero o precio non é cierto, porque o que vai a cobrar a empresa non é o que cobra do Concello. Do Concello cobrará o 70%, o 60%, ou o que sea, según a súa oferta, porque ademais serán diferentes. O resto do precio onde lle ven o riesgo e ventura, que é o punto limpo, o cartón, o plástico, e que ademais incide directamente a actitude de os ciudadáns. É dicir, se eles non son quen de concienciar ao ciudadán que recicle convenientemente, o contrato vai a ser deficitario, por moito que o Concello lle dé cada mes os cartos certos. Por lo tanto, bueno, eu creo que no contencioso se vai a ganar,
É verdad que nós sopesamos que podía ser o mellor para o Concello, se volver a licitalo, eu lle presentei aos grupos incluso esta opción, porque con máis servicios, pois as empresas ofertaron que non lo facían entre 150.000 euros ou 200.000 euros máis barato, co cual cada ano que tardemos, pois non digo nada novo, que estamos perdendo esos 200.000 euros a parte dos servicios, non? E, polo tanto, eu en principio pois pensaba que o mellor era licitalo, facer os cambios que houbera que facer digamos, no pliego, pero en estes momentos, bueno, eu creo que esa non é a solución. Unha vez que escoitamos ben os servicios xurídicos e que a empresa que ganou recolte vai ao contencioso, pois o risco vámoslo a ter igual. Entonces o Concello tamén vai ir ao contencioso a intentar ganar esa cuestión. Por qué? Porque se formos á licitación e o contencioso lle dará a acción, a razón, a recolte, ao final resulta que ainda íbamos a ter que indemnizar a esta empresa ou ben, según en que términos se lle dá a concesión, pois rescindir o contrato que xa fora a nova empresa, polo tanto parece lógico que si recolte vai ao que é o contencioso, o Concello teña que ir ao contencioso. E iso é o que vamos a facer. De todas formas, eu estuve falando ca empresa, con Urbaser. Lóxicamente lle dixen que o seu proceder non era o mellor para as relacións entre un concello e unha empresa, posto que ela se había presentado, e entonces as causas que o tribunal dictaminaba, que era que non estuvera publicado no Tribunal da Unión, digo no Tribunal, no Boletín da Unión Europea, a eles non lle importaba porque eles si se puderon presentar e perderon, non? Pero bueno, a empresa está en un bo plan, no sentido de que intentarei cos servicios xurídicos e de intervención deste Concello, en virtude das conversaciones que temos, rebaixar o contrato, é dicir, o que o Concello paga no tempo que teña que permanecer esta empresa hasta que o contencioso dictamine, e a parte tamén se comprometeu pois a aumentar algún tipo de servicios, e incluso personal, pero bueno, hoxe tiñamos outra noticia que en fin, que non é esa precisamente, pero sí que se comprometía a dotar de máis personal para incrementar algún servicio e aparte poder rebaixar o que é a cuantía dos nosos pagos. Eso temos lo que concretar e despois xa lle informaremos a todos os grupos do que son esas conversas, que non sei se terán que vir a pleno ou non. Nos o que non podemos é facer cambiar un contrato, pero cando o interés público o contrato é para rebaixarlle o precio, o que sería ilógico é que non o fixéramos, non? Entonces non sei se eso despois me informarán os servicios xurídicos que tramitación ten, pero a cousa está como lle estou a expoñer. E preguntaba a vostedes que actividades vai a desenrolar a coordinación da área de acción social. Bueno, pois en estes momentos depende directamente da concelleira delegada, tal como lle dixen, aí temos dúas eivas, unha a falta de disponibilidade a tempo total do que son os políticos, e, por outra parte, o que é unha escasez en algún área do personal. Entonces, o que se pretende é precisamente ir dotando con este personal de aquelas materias na que nun momento determinado podamos ter unha carencia. Básicamente, a veces é a propia coordinación entre o que é os servicios sociales ca área de unidade de atención a drogodependientes, onde en estes momentos está máis centrado no asunto, pero tamén co que é o plan concertado, non? Bueno, o plan o que leva a señora Carreira. Entonces, bueno, en función deso, despois, se quer que se lle vaya informando de cuestións concretas, se irá facendo. Señor alcalde, un momentillo, pero me parece que por lei non pode facer traballos de dirección, non? Reservados a funcionarios, Non, pero ni quen dixo que o fixera. Non, pero dice usted que se vai suplindo as carencias que haxa no servicio e tal. Botando unha man ao que as jefaturas dos servicios soliciten dela. Dito eso,
señor Vilas Álvarez. Que me fala, é que a min pásame a quen foi o señor Lijó. Usted non entendía o PEMUS, eu non entendía isto de COGTS, que debe ser Colegio Oficial de Trabajadores Sociales de Galicia. Bueno, mire, eu por aclararlle o tema, aquí había unha baixa laboral, en concreto en ese momento era a señora Carreira que estaba pois ca súa doencia superándoa, o cual, bueno, pois eu creo que é unha satisfacción para todos que houbera salido todo ben, que está incorporada, pero temporalmente fixemos unha contratación temporal a cual se presentaron pois diversos aspirantes que o personal precisamente de servicios sociales e da área de contratación de personal eran os que integraban esa área, e a partir de aí ganou unha señora e nos encontramos coa denuncia por parte do Colegio Oficial de Traballadores Sociales. Curiosamente, la presidenta era la opositora que no había ganado. Bueno, a partir de aquí dieron una noticia que en absoluto era verdad, que era decir que el Concello había reconocido las supuestas prácticas no adecuadas a derecho, cosa que en ningún momento ocurrió. O Concello sempre defendeu a honorabilidade dese tribunal e o seu bo facer, volvo a decir, onde estaban todos os técnicos do Concello en esa materia, e ademais se lle fixo saber a esta xente, pero eu creo que actuaron de mala fe. E máis, non só actuaron de mala fe en un principio, sino que posteriormente, 3 ou 4 meses despois, o primeiro foi en plenas eleccións, supoño que para darlle unha medalla ao aspirante en aquel momento do PP, pero que despois, 4 meses despois, volven a sacar da nevera unha nota de prensa que xa habían sacado cando foron as eleccións, que en absoluto se correspondía ca verdad, e que, ademais, o tribunal, por carencia sobrevenida do obxecto, dou a razón á tesis do Concello, non? Entonces, por que esta falta de... Bueno, parece ser que lle enviaron unha documentación ao señor Fariña, nós non temos constancia deso. No, pero non sei a onde enviaron, porque tamén pasou o mismo hoxe, é dicir, no Concello directamente a persona adecuada en este momento custodia, pois unha vez que recollen o correo ben quen sea, se pon a disposición de quen sea. Eu non sei que pasou aquí, pero... Conversación co señor secretario e comentamos de facer uns casilleros dentro da sala. A min pareceme perfecto, antes xo sabía, pero quero decir que en todo caso, é dicir, desa documentación que pode entrar aquí xa non se dá conta nin o alcalde. Aquí hai unha práctica que cando vostede vexa, mira, aquí teño a exposición de motivos, pois cando chega ao registro a persona pon 244, 218 e 217. En este caso o secretario, a técnica da administración xeral e o 244, non teño nin idea que é. Margarita, está bueno, que é a que leva ao pleno. E todo é así, e cando vai para un concelleiro vai directamente sin que vaya para estes números, non? Entonces eu, de verdad, intentaremos que cando menos se algún día falta a documentación que vaya para alguén, sepamos por qué, pero en este caso non. Pois aquí parece ser que se enviou o día 12 de septiembre de 2014. Bueno, pois entonces igual está en correos. O que yo digo é que aquí non chegou. Que non... Pero a desta señora do tribunal chegoulle algo de... Non, pero digo, do colegio oficial chegoulle alguén? Está aquí a salida. A salida sí, pero eu non lle digo que non salida de Santiago, faltame decirlle que o que non temos é constancia de que aquí chegara. Claro. Registro de saída 12 de septiembre do 14. Por eso, home. Claro. A todos.
Bueno, independientemente de eso. No, independientemente de eso, señor Vilas, que non temos constancia de que hubiera chegado. No registro de entrada non figura. O registro de entrada, directamente todos os documentos se registran no registro de entrada. Tampouco temos constancia. É dicir, ahora o que vamos a facer é intentar que, polo menos, a mesma constancia que hai ahora, que eu lle podo dicir que non chegou. Vale, pero non sabemos moito máis. Nada, o resto eu creo que non merece a pena nin contestar. Me pregunta sobre unhas falturas de Golfiño que ten que ver, en este caso, polo que é o do comedor escolar. Vamos a ver. O problema se explica moi fácil. O Concello ten unhas axudas ao comedor escolar. Esas axudas están en colexios concretos. En esos colexios concretos donde nós estamos axudando, esta empresa era a que levaba o servicio ben de catering que podía levar ca empresa que hai en artes, ou ben levaba o que é a dinamización, é dicir, os monitores dos rapaces. Polo tanto, o Concello que non iba a facer en esas axudas é meter unha empresa diferente ás que estaban prestando o servicio no colexio. Esa é a razón pola que a prestaba esta empresa. Despois hai un rogo que se tapia un portal na avenida Romero Ortiz e Travesía, no cual se manda o que é a orden aos seus propietarios para que así se faga. O río Sanchanar, vamos a ver, o río Sanchanar pide vostede, digamos, que se suministre agua ao lavadoiro da ponte de río Sanchanar. Bueno, a verdade é que o dos ríos é terrible, porque como non se usan, ao final este é o máis importante do Concello, o máis bonito para min quizá poda ser, non? Ali xa no seu momento se intentou, e nós ora o que queremos é adxudicar o ano que ven, intentar facer unha obra, ben cas obras do medio rural, do patronato, unha obra de ornato deso. Eu non sei se ten que ser en formato lavadeiro ou intentar buscar, seguindo sendo lavadeiro, outro uso, non? Non sei, digo eu por diferenciarnos do resto, por non poñer un lavadeiro ali, gastarse 12, 18 mil euros en pouco tempo, pois que sirva para pintadas, porque as cousas que non se usan, ao final, pois causan destrozos. Eu non sei o que os arquitectos darán de que uso podía ter parte dese lavadeiro, sempre cubrendo e decentando, que é a intención que temos de facer para o ano que ven. Entón, sí. A agua, a última vez, encharcaba aquelo, non salía, eu non sei os problemas que había, non era tan fácil, xa se probara. O señor Pérez Barral conoce o que é dali, por iso eu digo que, bueno, igual parte do lavadeiro que se vexa, bueno, como entraba agua, como salga, porque eso tampouco ten ninguna ciencia, pero e o resto, pois, intentar buscarlle algún uso, porque a zona é moi bonita, é o comezo do paseo, e intentar, polo menos, que aquelo sea unha infraestructura de utilidade. Entonces, pide a señora Pilar San Pedro Laranga que é unha praza de discapacitados dentro da Centro de Saúde de Palmeira, non? Bueno, pois pasaremos ya a Policía Local para que informe e poder facelo. Ora pintouse nun lado para que quede orden ali, porque aparcaban nos dous lados e moitas veces, non podían pasar. O señor párroco dali tampouco sacar o coche, a veces era misión imposible. Eso que ten un Gordini dos anos, sabe Dios, cal, non? Ou 4 latas ten. Doña Pilar San Pedro Laranga, a Rúa Bella, se interesa vostede pola Rúa Bella de Palmeira, pois como sabrá, xa está no proceso de entrega de ofertas. Eu creo que esta semana, se non acabou, acaba seguro, e a partir de aí a empresa que o leve vai a ter que arreglar toda a Rúa Bella e a parte que ten que ver co lavadoiro. Sí, pero xa ali está conectado, a obra é menor, a maioría da obra é o adecentamento de toda a que é a pavimentación e máis o río.
un rogo del señor Pérez Barral que se planten árbores autóctonas ali na zona verde de Artes, é unha proposta ao Colexio de Artes para que as crianzas participen. Pois bueno, tamén tomamos nota e intentaremos pois ca concellala de área facer un acto ali e plantar. O señor Pérez Barral, bueno, fala de vertedoiros incontrolados, sabe que eso normalmente os vertedoiros incontrolados son os controlados, porque sempre sabemos onde están, chamanlle incontrolados, pero incontrolados son os que non se encontran aquí. Este supoño que se referiría a un que xa debe estar solucionado, que era lá na zona de Muiño de Correa. Normalmente se dá conocimiento, pero bueno, como aquí se dixo, tardan menos en enlixar que nós en limpar. Doña Pilar San Pedro Laranga, vamos a ver, solicita semáforos no que é o cruce do Vilar, por entendernos o cruce do Vilar en Palmeira, é dicir, cerca da casa materna do antigo alcalde, do señor Torres, e aí o que estamos estudiando coa policía local é prohibir posiblemente a salida que sea en dirección Pobra. Os semáforos, por que non? Non lo aconsellan, porque están no alto, se un semáforo se pon en roxo con 2, 3 coches que veñan e estén en roxo, están casi no alto nun cambio de rasante despois dunha reta e pode ser peligroso. Entonces o que estamos barallando é que a salida dos que veñen para Ribeira teñan que ser polo Carballal, basicamente, tamén aí, porque a salida para Ribeira non é tan problemática, pero os que vayan para dirección a Pobra, salir pola Rúa do Barreiro ou salir polo Miñoteiro. En todo caso, tiñamos previsto tamén, polo que poda incrementarse o tráfico, pois arranxar a Rúa do Miñoteiro. Pero os semáforos non teñen por que estar colocados no alto, poden colocarse un pouco máis abaixo, entonces non ten por que haber ningún problema, sempre cando os semáforos estén ben regulados. En la bajada? No, que digo que los trabajos tienen que ser... De todas formas, a mí non me importa propoñerlo, pero como a decisión non é do alcalde, sei o difícil que é, porque non conozco ningún semáforo, igual sí, porque ahora vou pouco pola carretera antigua, pero as competencias da Xunta, o que era 550, nin badéns, nin semáforos solo no centro da Puebla, non? Si hai no centro da Pobra e... Eu podo propoñelo, pero que o estudien ali os técnicos. A mí non me parece o lugar máis axeitado. Que fagan o estudio adecuado, porque eu penso que tamén se non tes por que colocalo no alto mismo, podese colocar máis abaixo, e se están ben regulados non ten por que haber ningún problema. Ali hai o paso de peatóns máis abaixo, non? Hai un paso de peatóns, que podría poñerse como un pouco máis elevados e tal, pero, bueno, eu penso que o máis convinte sería non sei. Vale, xa lle digo, non é competencia nosa, é que decidan. O da Graña, a señora García Pose di que se retiren os postes a un extremo. Como yo dei a Vítor, xa estaban os postes no chan, non, Vítor? Eso rápido, non. A verdade é que, bueno, quedou na mitad da ampliación o que son esos postes. No, o outro. Iso intentaremoslo, como lle dixen, este ano. Bueno, un rogo que será feito, que é que se lle faga poñer en condicións a estrada de Laxes a empresa responsable das obras que ali fixeron, e así será. Bueno, aquí outra da señora García Pose que teño o mesmo problema. Ao final puxeron uns pasos elevados en Castiñeiras que prácticamente era como se nos puxeran. E o outro donde sempre me o denegaron os técnicos foi nas inmediacións do Leliadoura e en Carreira, en Campos, diante ou cerca da
da farmacia. Sí, sí, pero bueno, reiteraremos o escrito á Diputación, pero xa lle digo que son desas gestións feitas no seu momento que non cristalizaron. O de carreira va moi deprisa, a verdade. O señor Lijó, González Lijó, fala de puntos de luz na beirarrúa da parte posterior do centro de saúde. Pero cal é a parte posterior? Vale, aí van a ter que cambiar as bombillas do que son as LED. Pero eu decía, para min a parte posterior, a parte... Coño, no lado tamén. Está no lado e no outro. Está nos dous. Bueno, vou a dar a razón. Ao señor Vila non lle din entre oeste e oeste. A usted vou a dar a razón que a parte de atrás é a que debera ser a de diante. Vale. Entonces o fallo dos responsables de sanidade da Casa del Mar por facer o edificio ao revés. Entonces a zona que me pide, que o noso vecindario, que nos reivindicamos seguir sendo do Castelo, verdad? O cual me gustou moito cando lle vin o Castelo, porque xa moi pouco sabemos que é aquel. Entonces, bueno, hai unha serie de pasos de peatóns que se van a facer, outros xa o rebaixe, non sei se está feito, que eu estuve fora estes días, porque xa estuvemos ca empresa, o de... Sí, pero eso foi un erro da... No, vamos a ver, é que o pivote, explícolle. A cera é de un material que é prácticamente cemento. A xente maior caía. Se pegaron exactamente vos tortazos, co cual o que fixemos foi pintar unha línea amarilla ao todo o largo para que a ver si con eso se vían a diferencia, se volveron a caer. Entón, ao final, tuvemos que meter, dixemos, preferimos os que tropecen no volardo que os que se caen porque a xente maior é o perder o paso, e ademais están mirando todas, hai algunha que solicita que a policía local na beben, pero a maioría das cousas sí, porque tamén está para que fagan a acera que bordea precisamente a súa vivenda. A súa vivenda, non? A da súa familia. A da súa familia. Señor Pérez Barral, que mellora a organización dos postos artesanales na Feria Artemar, evitando a saturación dunha zona e a falta de postos noutra. Non, señor Pérez Barral, vamos a ver, porque eu sei que hubo algunha crítica de algunha xente primeiro porque lle ocupaban diante dos escaparates, pero diante dos escaparates pois teñen que ocupar, non? De feito, das poucas propiedades que teño, que é precisamente unha copropiedade dunha tenda, non lo puxeron non só dous diante, non? O cual, eu sempre digo que dando exemplo mellor que mellor, non? Entón, esos son imponderables. Hai unha forma que se evita que a todos aqueles que participaron no concurso de escaparatismo, cos que se ten, pois, digamos, un pouco máis. Para o ano que vamos a intentar é conseguir máis número de postos, porque cos que hai non nos dá para pechar do que é o Concello Rosalía de Castro nin a continuar por Rúa Galicia, non? E a verdad que hai zonas como Rosalía de Castro onde todos os comerciantes participaron que nos gustaría dunha forma ou outro estender a feira, non? E vamos a intentar, pero xa digo, co número de postos que había era absolutamente este ano imposible. Me pregunta polos ascensores do mercado municipal. Vamos a ver, claro que non tiña ningún conocimiento, e máis, cando, se hubiera sabido, digo yo claramente, que hubiéramos tido calquer tipo de problema para poñer en funcionamento ali os ascensores, non se hubiera celebrado a feira. O que pasa que había tempo e a posibilidade de leválo adiante. Que ocorreu? Vamos a ver, non sei como explicarlo, porque estas cousas a veces non deixan ben algún tipo de
empresas ou ali, digamos que a empresa que había feito a instalación non era a empresa que tiña que facer o mantenimiento. Entonces, bueno, o que tiña que ser unha documentación doada para o Concello, pois non foi tan fácil. O trámite se alongou, o responsable de industria da inspección pois non lle dou tempo, e entonces non pudemos telo. Os ascensores funcionaban correctamente, era tan solo o poder darlos de alta. No momento que pasa esta eventualidade e o fixemos para a seguinte, pois solucionado, porque xa os trámites estaban feitos e a inspección que non pudo facer para un acto xa o pudo facer para o outro e se fixo, non? Pero, bueno, eu pedín as correspondientes disculpas, sobre todo aos colectivos, así como individualmente a algunha persona que sufreu este erro ou inconveniente que causou o propio Concello, e que espero non se volva a repetir. Hai o señor Vázquez Covas que fala de a pavimentación dunha corredoira na fonte de Vixán. O problema do muro é máis complicado, porque é un muro... Sí. Quero dicir que esta corredora xa fai un ano, o señor concelleiro de carreira me dixo que iban botar unha especie de sabre prensado, pero non se fixo nada, e agora ao cabo do ano pois caeu un muro xa. Entón, agora, claro, xa ten un muro ali no medio do camiño, entonces... Bueno, pero está interrumpindo un camiño. Non dialogue. O problema do muro é o que lle di, non, que é un muro privado, que en todo caso é reiterar ao dono que o poño en debidas condicións, e nós se lle podemos botar un pouco cemento, pois botamos. Ai, se non queren para mí moito mellor, aforramos os pesiños. Vale, pois así será. O traslado dos placeiros. Me preguntan porque las obras si están recepcionadas, vamos a ver, e por que se podía estar celebrando eventos como Artemar ou outros e non estar os placeiros ali. Bueno, a idea inicial que eu lle dixen a todos os grupos é que queríamos facer, digamos, unha concesión conxunta de todo o edificio e, polo tanto, para poder facer esa digamos, esos usos e esa concesión, pois facía falta o transformador que en estes momentos xa está en licitación, non? Xa está iniciada a licitación do mesmo, porque aí estamos falando casi de 600 cabeas, non? Entonces, se estuvera todo o edificio utilizándose, sin o transformador é imposible. Ahora, pois cambiamos un pouco os usos que se lle queremos dar aí, que son basicamente mercado tradicional, usos gastronómicos e relacionados ca promoción, degustación e formación o personal e posta a disposición do local para todos os hoteleiros do Concello para esas degustacións. Entonces, a demanda que van a ter de enerxía, pois, coa actual, pois poderíamos solucionalo, non? Entonces, a idea que tiñamos é, se dá tempo, a que puderan, antes da ponte da Constitución, estar o que é a planta baixa de mercado tradicional e o resto ir pouco a pouco, pois, facendo. Iso é a pretensión que temos. Que pregunta o señor Vilas que teño pensado facer para mellorar o tráfico na avenida Romero Ortiz e Rúa da Canteira. A verdade é que, bueno, como non podo tirar con todo, pois teremos que ir sufrindo as incomodidades que ali ten, porque despois de analizar as solucións que había de unha sola dirección ou prohibir que aparquen medio na aceira como ahora están, unha roda dentro, outra fora, que ao final iba a ser peor para os veciños e para o tráfico rodado, e agora iremos tirando como podamos. Eu creo que aquela é, desgraciadamente, unha vía que non cumple o ancho e as necesidades que ten o vecindario. Sí. Guadairo,
se podría tratar de descongestionar un pouquiño a vía. Bueno, pois sendo as 12 e o alcalde tendo jet lag todavía. Un segundo. A ver, el señor Chouza aí. Nada más. A ver, es que sin acritud, sin ningún acritud. tipo de acritud. No, estas ya quedan para el año que viene. Yo las presenté el 17 de julio, mis preguntas. Es lo que decía ya me han que... caducado 2 y bueno, hombre, un poquito de consideración. ¿Pero dónde las tiene? A ver, ¿cuáles son? No, ahora ya no, ahora ni de coña, vamos. Pero si se las contesto a usted en un instante, hombre. No, en absoluto. En absoluto. Que no. A ver, señor Chouza, que non vaya a pensar que con la amistad y el cariño que le tengo que pueda haber algo personal con usted. Por eso. No, es que vos, ya le dije, pero es que no es que ni le ponga las últimas, es que estoy mirando y no me... No, ni me las pasaron. ¿Y qué fecha tiene? Bueno, pues léame ahí la que así ya se la contestamos. Señor Chouza, que sé que no le molesta, coño, que para eso estamos. Bueno, pues, perdone, pero el caos de Corrubedo, mire, se coló dentro de estas dos. Será esta, 17 de xullo. A ver, preguntaba o 17 de xullo que medidas pensa adotar para solucionar o caos de circulación e aparcamento en Corrubedo. Que pensa facer ca Marquesina do Cruce de Aguiño, que alternativas con el comedor y la Casa de Cultura de Oleiros es lo mismo que la otra. Bueno, en Corrubedo sabe que a intención que temos este verán se fixo aí unhas medidas, pois digamos, moi a trompicóns, porque nos colleu o verán encima, que deron resultado a medias, porque Corrubedo é bastante difícil, é dicir, ou conseguimos un lugar alternativo para poder aparcar, ou vai a ser moi difícil, non? Porque incluso nos moveron as señales varias veces, incluso de facerlle casos ás señales que había, era imposible chegar en algún caso ao centro de Corrubedo desde ningún lado, nin desde o Pradiño, nin desde o Prado, nin desde ningún lado, non? Entonces, bueno, o que pretendimos é eso, non este ano ver a incidencia que podía ter por poñer as señales de prohibido, pero a verdade é que de cara xa a que veñan as próximas festas importantes, pois o que temos, eu creo que Corrubedo, a salvo de os dereitos que podan ter os usuarios de portos, pois a verdade é que merece intentar buscar como con Barro outro tipo de medidas alternativas para que non baixen. Entre todos, pois intentarémolo. Eu sabe que, sobre todo de Corrubedo, onde moitos de ustedes viven ou teñen conocidos, pois estou aberto a sobre todo que nos podan aconsellar as mellores solucións e as que mellores sean para o vecindario. Moitas gracias e disculpen.